O bloqueo do convenio das conservas en Galicia leva o sector á folga. A primeira manifestación será o 24 de xaneiro en Vilagarcía para loitar por un aumento do salario e unha clasificación profesional xusta. Novo fracaso para que o sector conserveiro conte co seu convenio colectivo. Este luns mantívose unha reunión no Servizo Interconfederal de Mediación e Arbitraje en Madrid para intentar desbloquealo, pero sen éxito. Os tres sindicatos que forman parte da negociación, Comisións Obreiras, UGT e CIGA, apuntaron que non houbo avances polo bloqueo da patronal. O responsable comarcal da CIGA, Xan García, lamentou que os profesionais deste sector non poidan contar polo momento co seu novo convenio. Está paralizada e no camiño do inicio de mobilizacións para, de alguma maneira, presionar para que as reivindicacións do conxunto de traballadores e traballadoras da conserva sexan atendidas por unha patronal que se nega a reconocer nada, é dicir, está bloqueado por falta de compromiso da patronal de dignificar, no sentido máis amplo da palabra, o traballo sobre todo da fabricación de auxiliares de conserva. García apuntou que as demandas que se perseguen son básicas e redundarán de forma positiva nos traballadores do sector. Dignificar tanto o salario como tamén, evidentemente, o propio traballo en sí. Neste momento os salarios non son salarios altos, ni moito menos. O que se pretende é unha subida digna para os anos de convenio 25, 26 e 27 dun 5% cada ano, pero ao mesmo tempo ir acompañado dunha serie de medidas que leven a unha redacción final dunha nova clasificación profesional no que cada posto de traballo sea evaluado e retribuído en función das súas propias características. É dicir, é un sistema que ven a valorar realmente o traballo que cada un fai na línea de que a igual posto de traballo, igual salario. É dicir, unha persona que traballa exposta ao frío, por exemplo, en cámaras, debe de percibir unha cuantía en función desa característica do seu posto. Xa que sinalou que sería unha forma de compensar a débeda histórica que ten a patronal cos traballadores da conserva. Por iso falamos de dignificar o traballo, de evalualo e de pagalo e retribuílo conforme ás necesidades de cada posto. A vixencia do último convenio asinado rematou o 31 de decembro de 2024. Para contar cun novo celebráronse varias reunións, a última a deste luns que non foi frutífera. E xa se vía desde un principio que a patronal non tiña intención ninguna de chegar a ningún tipo de acordo, non? Ofrecen 4 cousas sin importancia. Nós tamén, evidentemente, aproveitando o debate da reducción de xornada que se ten falado nestes últimos tempos, tamén pretendemos unha reducción de xornada anual neste primeiro ano de 1.715 horas, das 1.752 ás 1.715, non? E unha reducción de xornada progresiva de tal maneira que mesmo o propio tempo de traballo, tempo de bocadillo, de descanso, que sea reconocido como tempo real de traballo e retribuído, porque, ao fin e ao cabo, a persoa sigue estando na empresa baixo o tellado da nave, non? En definitiva, se trata dun convenio para nós innovador, novo, e que agardamos de que a mobilización que están convocadas teñan o seu froito, non? As concentracións arrancan o vindeiro sábado 24 de xaneiro en Vilagarcía. Estamos pendentes da hora e do lugar de salida que se anunciará públicamente. De aquí poñeremos autobuses para a xente que queira participar e anunciando xa a folga vindeira para os días 28 e 29 de xaneiro. O responsable da CIGA no Barbanza sinalou que as circunstancias mudaron con respecto ao anterior convenio, algo que hai que ter en conta. E se trata de romper un pouco ca dinámica de firmar convenios con 4 retribucións, non. Se trata de, neste caso, para nós é fundamental o tema da clasificación profesional. Igual posto de traballo, igual salario. Dentro da mesma clasificación profesional hai categorías moi similares, pero con diferencias de salarios. E casualmente, pois, recaen sempre que ten que pagar o pato, por dicirlo de alguma maneira, é a maior parte da xente que son mulleres, non? Entón, nos imos nesa línea porque para nós iso é fundamental e garantir, efectivamente, unha subida salarial digna nos anos de vixencia do convenio. Non se pide máis, porque pouco menos que o salario mínimo interprofesional. As negociacións están agora mesmo rotas e sindicatos e traballadores agardan retomalas nas vindeiras semanas, logo de amosar o seu sentir nas rúas e coa folga convocada.